Benvidos ao noso centro, é un placer tervos aquí con vos, con nós. Vais a perdonar que non empecé a estreitar manos por aquí do COVID. Este é Alonso, é o representante do grupo avanzado, e é un dos chicos que estuvo currando aí moi duramente nas chapas. Chico moi futbolero, teñe moita ilusión estar aquí para recibirvos. Ya está. Aí, xa podes enseñar para que se vea que traballo con os trabajos de muy ben. Bueno, estas son as pequenas, metemos vosas muestras tamén para que veráis como quedaban. Y ese... Bueno, este é un detallazo, Manuel, me parece unha pasada. Alonso, ¿me permites hacer de modelo? Alonso é moi futbolero, é de Catoira, xusto a Arousa non o seguía, pero vai a seguir a partir de ahora seguro. Bueno, nada, solo felicitar a Manuel por el gran trabajo que ha hecho con las chapas, que son muy bonitas y se nota que hay un gran trabajo detrás, y felicitar al centro Princesa Leticia, a todos sus trabajadores y a sus familiares por el trabajo que hacen. Y nada, muy orgulloso de estar en un club que tiene estas iniciativas, aparte del fútbol, que es muy bonito. Nos aquí o que facemos é brindar unha abordaxe integral do que ven sendo a parálisis cerebral e patoloxías afíns. Entonces aquí somos un grupo de profesionales, logos, fisios, psicólogos, sobre todo cuidadores, que estamos aquí por e para eles. A verdade é que digamos que temos unha praxis moi concreta no como, ao final é todo como un sota caballo rei que facemos todos os días, pero nesa constancia está o segredo, así conseguimos que vayan mellorando físicamente, combatir un pouco as deformidades, os dolores, e ao mesmo tempo loitamos, pero sobre todo loitan eles por ter presencia un pouco na sociedade. É super importante que se fagan cousas como estas, porque un dos nosos objetivos é estar no barrio tamén. Por exemplo, aquí a María gustalle salir moito, verdad? E que a vexan, ahora non podemos, así que o que intentamos é darlles novas ferramentas para que se comuniquen co mundo.